Unhas imaxes para comenzar esta nova cúpula impactantes. Forman parte de Galicia, ese dúo cómico. Tamén, pois, xa sabedes cal é o convidado de hoxe nesa entradilla. Imos a conversar, imos a falar pois, cunha persoa que a coñecemos como actor, como presentador, como humorista. El prefire que lle chamen cómico. O coñezo dende hai moitísimo ano e seguimos neste tema da comunicación, de entreter, no seu caso de facer rir. Hoxe visita a cúpula Víctor Fábregas. Víctor, benvido. Moitas gracias. Que tal estás? Bueno, se non me comparo con ninguén, vou tirando. Preparado para unha conversa? Absolutamente convidado. Estamos nun sitio maravilloso, por certo, hai que agradecer o equipo de seguridade AUN en Santiago de Compostela, que ten unhas instalacións maravillosas. Sitio chulísimo. Xa estiveste desvendo, que si ping-pong, aí estivemos escoitando música, brindando. Ya me ganas de quedar a vivir. A verdade que sí. De pasar unha tempada aquí, non? Sí, unha temporada. Se non molesto... Porque isto é un loft maravilloso. É fantástico, está, a verdade que está moi bueno. Nunca estivera, pero está moi bonito. Ten un viño. A saga de seguridade AUN ten este Pazo da Pena, que se queres que de Manzaneda, 12 anos en barrica de Carballo francés, tú. Saúde. Cuidado. Por quen brindas? Por quen queres brindar? Ou por qué? Hai que brindar por algo. Hai que brindar por algo. Dice saúde cando vamos así deprisa. Veña, pois para que nos vai mellor a todos. Veña, sí, que nos vai mellor a todos. Que máis se pode pedir para os demais? Que lle vaya ben, non? Que lle vaya ben a todos os que estén vendo este podcast. Está moi bo. Tires sibarita destos de metelo no nariz e decir... Non, eu fío-me do padal. Se che vais a ben... Nunca fui un especialista en viños, pero se sabe ben... É bo. Bueno. Eu vou cruzalo as pernas, dices, eu non son de cruzar as pernas. Que é unha observación que así a priori... Non son quen, supoño que está ligado coa elasticidade natural de cada un. Eu non... Sou unha persoa que intenteino, pero que se me dorme o pé. Entón, prefiro... Ti estate a gusto? Sí, estou a gusto. Isto é unha conversación onde seguramente, pois, froito precisamente da conversación van sair temas, algúns seguramente pois moito máis amables, outros seguramente pois quizáis non tanto, non sei por qué, pero bueno. Imos a empezar polo principio. Víctor Fábregas Martínez. Fábregas Martínez. Vai en aí por aí. Sí, Fábregas. Quenes eran estes? Fábregas e Martínez. Quen son ainda, por sorte, sí. Pois Fábregas, meu pai Manuel, pois Fábregas, como pode intuir máis de 4, pois é un apelido catalán, meu pai ainda conserva os dous, ten os dous apelidos cataláns, e, bueno, en froito de familias de cataláns que viñeron aquí pois no século XIX, finais do XVIII. Xa por aí? Sí, a montar salazóns. E o Fábregas máis ben non está relacionado co salazón, sino que era un constructor de barcos catalán que ven aquí, según me dixo un historiador recentemente, parece ser que entrou por Vigo e logo se instalou en Corcobión alá polo século XIX e que tuvo moita zona como constructor de barcos, pero bueno. Que chulo. Sí. E nada, Martínez de toda a vida, galegos que eu saiba ata onde se coñece. Sabes a historia de como se coñeceron? Meus pais supoño que non a verbena. Non a verbeniña, sí. Supoño que sí. Eu nací en febreiro, polo tanto, serei froito do ardor primaveral. Non sei, pero entonces supoño que sí, por aí andaría a cousa. Tes irmáns, ti, Víctor? Teño dous irmáns. Teño dous irmáns menores. Teño un irmán de 4 anos menor que min, que é mestre, e teño unha irmán xa casi 14 anos menor que min, bueno, que adicas un pouco a todo. Víctor, que lle saiu artista, cómico, xa o vían vir? Ou como era o Víctor máis cativo? Empezamos pola infancia para situarnos no presente. Sí, a ver, sempre... Para empezar, creíme nunha taberna. A taberna de toda a vida. Entonces, estou afeito a estar con xente sempre, dende que teño memoria. E por ali pasou todo tipo de xente na miña nenez. Pasaba todo tipo de xente, moito en Muros, en Esteiro. En Esteiro, moito mariñeiro que viñan das 4 puntas do mundo, xente pois que viña ali pasar pois estadías vacacionais, bueno, había un pouco de todo. E entonces sempre fui, bueno, gustei moito de falar coa xente, de escoitarlos moito tamén. Eu creo que aí tamén gardo nesa memoria tamén gardo un arquivo importante hora de cando hai que facer un personaxe
a quen recurro xunto este e aquel e un pouco tal. Sí, porque dis que a tua inspiración é o que ves. Sí, é que O que ves, eu creo que meterlle un pouco de... o actor eu creo que fundamentalmente ten que ser unha persoa observadora, non? Porque si vin compañeiros que ao mellor teñen certos problemas por crearse nun ambiente quizá ao mellor un pouco máis urbano, por dicilo, e claro, se ten que tocar un papel digamos, non tan urbano, a veces faltanlle referencias. Claro. Entonces, bueno, eu creo que hai que empaparse de todo, esteas onde esteas. E bueno, e sempre, aparte de eso, como che digo, de crearme no medio de moita xente sempre, porque además aqueles bares non son como os de agora, quero dizer, non había horario. Podía estar as 24 horas, 7, o sea, eso era tal. E logo tamén sempre, desde neno me gustou moito de disfrazarme e estas cousas, desde moi pequeniño, se teño fotos de moi pequeniño xa disfrazado, con perrucas, cousas destas. ¿Sí? E logo na escola, pois tamén mamei moito teatro e, bueno, era dos típicos que sentaba. O sea, tiñas calor, xa? Sí, home, claro que me gustaba así, que chegara a dedicarme profesionalmente a iso xa un pouco máis, sería moi optimista daquela. Pero, bueno... Eras bo estudiante, Víctor? Sí, foi un bo estudiante, pero son dos que non necesitaba dedicarlle moito, entonces eran... vagonetas. Era vagoneta, vagoneta porque non necesitaba. Quero decir, como decían algúns profesores, poderías ter sacado unha nota maior se te aplicases un pouco, pero eu era daqueles que con eso... Eu eso tamén o escoitei. Con isto vou ben. Entonces, claro... Eu teño unha filosofía que é absurda, pero, claro, estudiar para un 10 é sinxelo, pero para estudiar para un 5, manterte que co 5, eso... Home... A ver, eu aprovei porque sempre... Porque un piquiño menos xa suspendes, sempre, eso é complicado. Quer dizer, na escola sempre tive moi boas notas, no instituto tamén non me queixo e tal. Na universidade xa eu creo que pilla un tempo de cambio vital e xa é máis difícil concentrarse. Entonces, bueno, pero bueno, fomos tirando. Bueno, que cursos tes? Que finalizaches? Que concluíches? Pois vera, eso, a universidade. E o curso de orientación universitaria que había antes, máis ben era... Sí, pero eso de orientación era un pouco tal. Eu quería facer a antropoloxía ou algo relacionado con isto, pero bueno, había que ir a Salamanca no seu momento, e, bueno, era un pouco complicado, por moitos motivos, o económico para empezar. Bueno, ao final vin a Santiago e quería facer historia, quería facer filosofía e tal, e es un rapaz de 18 anos, claro, é influenciable, entonces ven alguén con teóricamente máis peso e dixe, non, eso non, porque eso tal, ten pouca saída, ten tal. Entonces, bueno, ao final entrei en Dereito, estuve en Dereito como casi 4 anos, por aí, pero xa sabía que non era o meu, non me 4 anos, sí. Non me atopaba. Non estaba, non eu sou unha persoa que si colle algo con paixón vou a tope, pero si colle algo a desgana non hai maneira. Quero dicir, así me pasaba con moitas asignaturas, pois había profesores que non entendían que pudera sacar un sobresaínte non a asignatura X e na súa pois que fora raspado ou non, o sea, non. Eu teño claro que non. E entonces nada, fixe magisterio e logo fixe un posgrado de 2 anos na Universidade de Coiguén de especialidade en teoría e práctica de interpretación. Toma. Sí. E todo iso traballabas para estudiar como que remedio, sí. os que non temos a posibilidade de que nosos pais nos ingresen todos os meses unha cantidade entre esa mínima para ir tirando, pois ti tirache só, neste caso os teus pais non quedou outra, tiña todo o seu apoio, pero nunca me dixeron fai isto ou deixa de facer isto. Neso tive moita sorte. En que traballaches? Porque sei que nunha conserveira durante un tempo, bueno, sí, pero a conserveira xa foi posterior. Xa foi despois, sí, non? foi anos tarde, xusto antes de empezar a traballar aquí na televisión. Foi, digamos, pillou os últimos tempos a conserveira cos primeiros tempos aquí en televisión. O primeiro que traballaches? Pois, mira, con 15 anos, 14, 15 anos, o sea, xa ven máis atrás que a universidade, xa teño ido a comprar peixe ás 3 da mañán e traelo aquí a grandes almacéns en Santiago
ou a Vigo, a Coruña ou tal, sí, sí. Que, bueno, era durillo, pero es novo e, bueno, mañá, te dan 1000 pesetillas daquela e digo, oh, que lujo e tal. Sí, era durillo, pero bueno, eres novo e o levas con ilusión e tal. E logo, pues, no que ia surdindo. E chegou... Camarero, bueno, Tamén. típico, sí. O tocando en bodas, comunións, bautizos, estas cousas, sí. Vamos, que non che caen os anéis... No, para nunca. nada. No, e ademais está moi ben ter esa base, porque sempre podes volver a ela. Quero decir, non, ao non nacer entre algodóns, si te pegas un sopapo vital, que o normal é que te pegues varios sopapos ao longo da vida, pois podes volver atrás sin problema, porque estás acostumado a vivir en precario, non? Eu creo que é unha boa base. Un rostro coñecidísimo o que temos hoxe. Estamos esperando cousas que seguramente non son tan coñecidas, pero chega un momento no que apareces na tele. Sí. E supoño que para aparecer na tele, pois o che pon alguén, ou hai un casting, ou... Sí. Penso que foi un casting no Oca Puerta del Camino. Sí, efectivamente. No que? 2001. Por aí. Non, sí, non falla a memoria, pero por aí. 25 anos atrás. Sí. Como foi ese casting? Pois mira, daquela, hai un momento mencionabas a conserveira, eu viña de Alcalá de Henares, de pasar alá un tempo en Alcalá, porque sempre me interesou moito, bueno, rematei este posgrado que che digo e sempre me interesou moito o teatro clásico español. E eu tiña coñecido alá e xeu unha oportunidade de irme alá, bueno, meterme un pouco nese mundiño. E nada, que nun momento dado vin aquí a pasar unhas semanas en verán, finales de verán, e, bueno, coñecí unha persoa, a vida hecha así. Sí. E ademais que daquela estaba a piques de entrar en Canal Plus, porque tiña un coñecido que era o xefe de guionistas do programa de Lomas Plus, que isto que iba en aberto na sobremesa e tal. Sí. Pero, pois nada, eu como son así de prontos e moi paixonal, pois nada, que me quedei aquí, renunciei a todo aquilo, acabei nunha conserveira porque de algo tiña que comer, evidentemente, eu daquela aquí non era coñecido ni nada, era complicado meterse neste mundo profesional, digamos, e metíme na conserveira como medio de subsistencia, de vida. E era que me fun a Carnota, isto era en Carnota, e xa levaba ali uns meses, e un amigo meu, que era cámara de televisión, que creo que sigue sendo, díxome que saía un casting para un programa da Televisión de Galicia, un programa no que creía el que eu podía encaixar. Encaixabas aí. Eu estaba xa un pouco de non, porque xa, bueno, como que a veces estamos nunha zona de confort, da que non sei xa moi alá o confort, pero estás. E dixen, bueno, mira, tampouco lle quería facer un feo, dixen, bueno, se queres apuntarme a punta, xa me dis cando teño que ir, onde é, Pero tal. sin moita gana. No, sí. Se habías toqueteado un pouco entrar na industria e demais? Ou... No, bueno, a televisión, quitando isto que che acabo de decir de Canal Plus, o demais era cuestión de teatro. Pero, de teatro máis ben, vale. Pero vamos, a televisión non. Inscríbete, vas a proba. Inscríbeme, me tes que vir tal día, a tal hora. Digo, vale, pois xa está, pois saio da fábrica directo, o sea, me meto no coche e tiro a Santiago. Chego aquí, además era eu penso recordar que era un venres, e era un venres a última hora. Eu chego ali, digo quen son, que veño ao casting, miran ali nunha listaxe, eu non estou, e digo, seguro? Sí, aquí non estás. E digo, bueno, pois nada, eu vin, cumprín co meu amigo, non deixei quedar mal, quero decir, tal, pero como ben sabes, o hotel, por todo o camiño, ten unha porta xiratoria. A porta xiratoria de toda a vida. E ao chegar a porta xiratoria, dixen, xa que vin, volvo a entrar. Dei a volta na porta. Xa marchabas? Xa marchaba, sí. E cheguei á porta, e xirei na porta, e volvín adentro. E o rapaz que lle acababa de preguntar, dixen, mira, é que xa que vin, si tes un sitiño para min, pode ser, eu agardo aquí hasta que me digades, eu fago a proba e todos están contentos. E dixo, vale, pois espera aí. E, efectivamente, fixen a proba e resulta que de 700 persoas creo que se presentaron ao casting me colleron a mí. O último quedou a volta na porta xiratoria. A vida é moi caprichosa. A vida é así, Era para... Ti sabías o formato? Explicaron o No, formato? Porque era para con perdón. Sí,
ese programa de bromas polas rúas. Tiña cámara oculta, tiña unha parte de plató. Pero non sabías o formato. Non, simplemente me puseron diante dunha cámara, había 3 ou 4 persoas e me dixeron, bueno, pues contanos algo, tes algo que contar, un monólogo, uns chistes, o que queiras. E, bueno, mentei ali un pequeno monólogo no seu momento e non só me colleron para facer un papel, sino que ademais me deron unha parte de guión tamén, porque creían que... Tamén guionista. Claro, entonces aí é cando pensei que era millonario xa directamente, porque, claro, viña dunha fábrica onde o soldo era o que era e de repente, pues, diste, ostras, me van a pagar aquí nun programa, pois, casi o que cobro na fábrica no mes. E digo, bueno, se dice, papá, eu deixo a fábrica. E meu pai, como bo galego, dixe, quieto aí, quieto, deixa o que tes fixo, deixa estar, e aí vai a enredar e tal. Logo, era complicado de vir a gravar, porque, claro, eu traballaba en turno de noite, entonces, bueno, as grabacións eran na Estrada, na antigua discoteca Lennon. Sí. E claro, me pegaba unhas palizas chulas, o mellor de saía a 7 da mañá andalá. E para gravar. E o mellor me botaba unha soneca no coche media hora cando chegaba ao parking e logo grababas o mellor 2 ou 3 nun día, non? Bueno, non foron moitos, foron 13, pero bueno, esos foron días intensos. E nada, facía de animador de público antes de empezar a gravar, logo tiña un personaxe dun rexidor moi peculiar no programa, e logo escribía unha parte de guión para algunhas das actrices que participaban no programa. E dai ata hoxe, bueno, pero iremos falando e dai ata hoxe, pero ese foi o principio. Aí coincidiches con Roberto Vilar. Sí. Aí coincidiches con máis xente que che foron abrindo portas. Sí. Foi aí cando nacen os Tonechos? Non. Foi nese período? Non, pero digamos que foi grazas a ese programa coincidir aí, porque Roberto estaba detrás de cámara. Non, nese programa xa facía un papel tamén, facía un papel como de director do programa, vale. Pero tamén escribía unha parte de guión. E aí tamén coñezo a Xavier Manteiga, sí, que logo terá moita importancia na creación dos Tonechos, por suposto, que era premio Xeraixa de narrativa e era guionista, estaba de guionista no programa tamén. E está tamén de director Manolo Abad, que era o director de Luar. E entonces a raíz de que xa logo en privado eu e Roberto pues, facíamos algunhas cousas por o equipo, e entonces foi cando o director de Luar dixo que de aí podía nacer algo para Luar, que lle désemos unhas voltas. Bueno, a grabación rematou dese programa, isto foi en xuño, me parece. Sí. Eu seguí na fábrica. Xa vos dos xa fixete desmigas, Roberto Máis. Sí. Ti quedes unha forma... Sí, había feeling. Houve química, sí. Había química, sí. Nos entendíamos perfectamente a hora destas improvisacións e tal. Claro. E eu seguí na fábrica todo o verán, tal, e antes de setembro, porque o lugar comeza setembro, mediados máis ou menos, nos dixeron, me chaman Roberto, creo que foi Roberto, ou alguén, sí, non podo asegurarlo, pero bueno, alguén desto, que bueno, que a ver se podíamos darlle unha volta e crear entre eu, Roberto e Manteiga, crear algo para o lugar. Bueno, me viño a Santiago, damos voltas, pensamos 1000 cousas, pero como éramos destos que dicíamos, eu non vexo o lugar, porque parecía que se dices non vexo o lugar, que subías un chanzo, non sei en qué, pero parecía que sí. E unha das cousas que se nos ocurreu pues foi, oye, unha familia que se muda ao lado do lugar e que lles molesta o lugar. E fíxate. E así empezou. Isto 4 minutos durou a primeira intervención, como 4 ou 5 minutos. O sea, a primeira vez que coñecimos os Tonechos, xa con esa estética, xa cos pixamas, xa co casco, xa coa estética, vamos, que se foi buscando, entendo, pois... Sí, non, bueno, eu era, pois, o meu pai, técnicamente, era pai e fillo, era o mariñeiro que traballaba, mira no que quedou, que iba ao mar, que tiña que madrugar, e aquel follón estaba molestando, de aí que aparecera co pixama, protestando, porque tiña que descansar e non podía, e eu viña de marcha, por eso de aí o casco, eu tiña a típica moto, que viña de marcha, e entonces nos atopábamos ali. Non é que o casco e o pixama fora algo predeterminado, que ia quedar para sempre. Foi como unha especie de primeiro sketch. Foi o primeiro sketch, que pasa? Que en canto saímos dali, a xente empezou a falar do casco e do pixama, e dixemos, vamos a crear uns personaxes fixos, tipo cómic, e logo o que veña, e mira. A día de hoxe, que os Tonechos para ti? A día de hoxe, como defines? Agora volvemos para atrás, e vivimos o gallá con a plenitude que foi os Tonechos, que é algo singular, algo que formou parte da historia de Galicia, da televisión de Galicia. Sí, pero a día de hoxe... Detrás dos Tonechos estivo incluso Chicho Ibáñez Serrador e xente... Agora falaremos diso, pero a día de hoxe tes vos recordos, vos sentimentos, teño moi vos recordos. nostalgia, sí. non... Sí.
Sí, Sí? sí, teño porque a veces é inevitable, pues, bueno, es que todo o mundo andamos en internet dunha maneira ou doutra, e a veces me entra algún enlace, porque, bueno, o bote é así, entonces mándame o algoritmo, mándache aí, e a veces me entra algún sketch e volves atrás e a memoria se pon a andar e teño moita nostalgia porque era disfrutábamos moito. Disfrutamos moito, quero decir, incluso cando empezamos que nos pagaban moi pouquiño, pero moi pouquiño, pero íbamos a facer de tonechos, disfrutábamos. Era algo moi limpo, non había presión de ningún tipo, pois estamos pasando xenial e encima ainda nos pagan algo, isto é maravilloso, tal. E teño moitos bons recordos porque ademais, claro, foron cuantos anos da miña vida, foron 7. De 2002 a 2009, senón... Sí, moi intensos, moi de coñecer moita xente, de facer moitas cousas, de viaxar, de ganarte a vida, de poder axudar a outros. E eu teño moi bons recordos. Nunca poderei falar mal dos tonechos, e además non teño motivo. Porque agora falamos de por qué incluso el país sí. falaba da separación de os tonechos, todos os medios falaron da separación dos tonechos. Ata se falou no programa de deportes da SER, Pepe Domingo Castaño, que sempre tiña un speech ao final do programa todos os días, e lamentou moito a separación dos tonechos, e un día atopémo en persoa e díxome que, por favor, que cando volvíamos era un gran forofo. O sea, era un tipo... Foi algo que... Son 7 anos que me dicías que ves dunha familia humilde, que tiveches que traballar para sair para adiante, a carreira, a formación. E claro, aquí o éxito supoño que veu acompañado dun momento económico importante durante 7 anos. Sí. Non había pregón en Galicia que non quixeran que estiveran os tonechos, bolos, actividades, a propia tele. Foi un momento económico importante? Foi sí, claro que foi un momento económico importante, porque os xerabas, e creo que é xusto se os xeras que recibas, ainda que ao principio xerabas pero non recibías, pero bueno, eso é normal, cando descoñeces, pois todo que che dan é bo. Pero logo, bueno, dixo, obvio, pues eu quero un pouco desta torta tamén. Sí, foi importante, pero non pola parte económica en sí, que eu tampouco lle dou, así me vai, pero tampouco lle dou nunca lle dei moita importancia, porque a parte económica de 5 pelotas que ten a vida, digamos que é a menos importante, non? É a única que rebota. As outras non. Entonces nunca lle dei moita importancia. É importante, evidentemente, porque tens que ter cartos para vivir, pero a veces non fa falta tantos como parece. Poden axudar, poden vivir máis tranquilamente, podes mercar unha casa ou unha vivenda, os teus irmáns, podes botarlle un cable aos teus pais e tal, e entonces sí, claro, evidentemente o cambio foi para ben nese sentido, pero bueno, logo co tempo os cartos deronme máis problemas que satisfaccións. Sí? Sí, que teña moito cuidado a xente cos cartos. Quero dicir, se desexas algo moi forte, ten cuidado co que desexas. Falar de cartos é un dos temas que non sei se queres compartir, pero... Dame igual. Pero, non sei, un capítulo, como cobrabades, Roberto Maistí? O mismo caché? Por capítulo? O mes? Espero que sí. A ver se agora te enteras despois de tanto tempo. A ver. Pero como era? Que non sei, un soldo do dúo cómico máis importante nesa época? Xeralmente cobrábamos por programa. Por actuación. Por actuación. Sí, por actuación. Estamos falando de cando aparecíades en lugar, antes de ter o programa. Claro. E logo tendo o programa, pois tamén, xeralmente contratabas unha temporada X, salvo que hubiera un especial que tamén o cobrabas aparte, pero a temporada, pois creo que eran como 26 ou algo así, cobrabas por programa ou por o total, da igual, eso como queiras, tío. Pero bueno, xeralmente falas de programa, por cada programa quero X, xa está. En lugar, que cifras? Nos podes situar. Non che vou decir a última, que tampouco é para asustar a ninguén, pero vouche decir a primeira vouche decir que eran 100 e pico euros. O equivalente. A primeira actuación de... Sí. E aí estuvemos con 100 e pico euros un tempo. O sea, creo que en 2 anos de lugar subiron o soldo como 4 ou 5 veces, pero a base de forzar moito. E nunca nos fomos a... O noso soldo nunca se foi a nada do outro mundo, o sea, quero decir que
quer dizer, juntando os 4 lugares do mes, no primeiro ano, por exemplo, pues non pasábamos de ter un soldo dun traballador normal e corrente, normal e corrente, xa tendo cifras de audiencia bestiais, pero, bueno, como che digo, pues nós estábamos noutro rollo, bueno, claro, logo cando empeces a ver que ao mellor mereces un pouco máis, e ata que non chegou o representante de Madrid, non nos fomos a unhas cifras xa máis importantes, non? E cos pregóns tamén. Sí, bueno. Ti un... Claro, nos éramos a... Bueno, pregóns... A antimedida, quero dicir, a antimedida, que iba a París e a Panorama a unha festa, pois nos levábamos a contraria. E xa está, era a maneira de anular a París e a Panorama en certa medida. Ti, unha das críticas, bueno, o que ten boca, pero un día, que o acabas de reiterar aquí, non? Que ves de ser obreiro e que cobrabas nun mes o que un obreiro nun ano. Moita esa expresión que dixeches, sí, esa frase, pero foi cuestionada. Sempre está cuestionada, pero porque a xente gustalle moito sacar as cousas de contexto, sobre todo se é para persudicarte. Quero dicir, isto está sacado dunha conversa que non sei se foi informal, tal, o típico, tal, que foi o que non sabe a xente era a previa desa frase, non? Que é o que dicía que era, mira como está o mundo, máis ou menos bien serio, mira como está o mundo, que agora pagan a mí nun mes o que gana obreiro nun ano. Pero non era importante ese contexto. Claro, é que é importante, porque senón vai parecer que é unha sobrada veña e non se trataba deso. Digo, mira como está o mundo. Quero dicir, non me parece tal, pero bueno, a xente é moi amiga de decir, ves, é un sobrado. Non se trata deso. Dixeches que os cartos trouxeronte algún problema. Sí. En que sentido, Víctor? Pois que cando vivías o día, máis ou menos, pois vives o día. Quero dicir, non che parecen noivas. Cando empeces a gañar estas noivas, non me refiro á parte femenina, ni non, refírome a bancos. Xente que vente aquí, que nós temos cousas para ti, que van ser moi boas para ti, vale? Eso para empezar. E todo o mundo recorda o do Popular, por exemplo, non? Ben, pois eu era un dos do Popular, dos que quedou polo camiño. E, bueno, deso diría moitas máis cousas. E non só lle meteron preferentes aos vellos, tamén non lo meteron aos novos. O sea, perdiches cartos con inversións. Sí, moitos. E logo tamén tamén apareceu xente na miña vida que, bueno, que che piden axuda e si boamente podes, pois axúdalos, e hai cartos que volveron e hai cartos que non. E, bueno, cousas desas. Entonces, bueno, pues, quero decir, non é agradable, pero é parte da aprendizaxe da vida. E, bueno, podría contar mil cousas desto, pero... Dou tempo dese remate dos tonechos a aforrar, foches derrochador nese instante, porque claro, menos anos, a fama... Es novo, e de repente, pois, podes te permitir ir a xantar fora, podes te permitir, non sei... nunca fui de comprarme nada, ninguna extremonía, quero dicir, nunca me dediquei a iso. Pero nunca chorei os cartos, quero dicir, pois, oye, non me importaba, pois, si ven xente comigo e tal, pois, invitaba eu o que fose. Recordo moi gratamente unha viaxe que convidei a unha serie de xente que traballa comigo, amigos, inviteinos a París a cegas, paguei todo e, bueno, fixen cousas así, pero nunca comprei un Porsche, non me comprei un Porsche, nin un Ferrari, nin teño unha casa con piscina, todo o contrario, vendín a casa incluso. Vendiche? Sí, porque o banco pois vendeche hipotecas, a xente que non está mirando, cuidado que as hipotecas, mirade todo moi ben. Podía pagala, no seu momento a casa ao contado, pero o banco dixo, que para qué? Entonces me meteron unha hipoteca que ao final eso foi un desfalco absoluto, supoño que o piso xa paguei varias veces antes de liquidalo, e bueno, me metín en problemas que non debería, pero claro, como di a nai dun amigo meu, estás morrendo e estás aprendendo. Entonces, total, é o que hai. Cando un morre debería nacer, non? Que é unha expresión. Efectivamente. Estamos no momento dos tonechos, que foi un momento os que vivimos na tele, era un momento de ledicia verbos, era un momento guardamos unha moi boísima impresión todos, os que o cariño, xente disfrazada no entroido dos tonechos, en fin, un boom. Eso ahora que estamos falando de cartos, pues, vou coller ese
ese momento e dicir, pois se hai algo que realmente me compensou a min dos Tonechos, máis que a parte económica, artística que sea, e o cariño que aínda a día de hoxe me demostra moitísima xente. Sí, bueno, eu vou ser Tucho ata que morra. Ainda que me deron un Óscar mañán, para os galegos deronlle un Óscar a Tucho, eso sei no eu. O sea, pero levo moi a gala, o sea, non... Como non vou levar a gala algo que fixo, e me consta que fixo tan feliz a moita xente, incluso en momentos complicados da súa vida. Que había xente incluso que estaba no hospital e que che chamaban e te pedían por favor se podías pasar a visitar ali e tal. O sea, bueno, eso é algo que a día de hoxe, bueno, recordo unha percebeira, non vou dicir onde porque a xente así tal, unha vez estaba eu tomando un café na Costa da Morte e ven unha señora que se presentou, que me dixo que era percebeira, e que lle morrera o home, que lle morrera o fillo, que a veces estaba nos percebes e tiña ganas pues, de soltarse da corda e tal, pero que cando nos víanos esos 10, 15, 20 minutos o que fora, que, bueno, pues, que dicía, vale, pues, olvideime un pouco dos meus problemas e mañan é outro día. E eu creo que esas... Só con iso, a mí, con esa persoa nada máis se me compensaría todo o que fixe nese sentido. Cantas veces che mandaron repetir o de papá, tío? Hasta non hai moito. Pero, bueno, xeralmente repite un momín, máis que facer... Ai, sí? Sí. Claro, a xente... Na Quinta Avenida de Nova York, escoitei eso. Ibas ti por ali? Iba eu por ali, escoito, papá, Moncho, Tucho, tal. E digo, non pode ser isto na Quinta Avenida de Nova York. Mira, Tiffany's, mira, tal. Non pode ser. É bonito. É moi bonito, é moi bonito porque, ademais, quero dicir que o primeiro síntoma de que algo vai ben, de que algo funcionou, é que haxa unha frase que repite a xente por sistema. Ou como teño visto algunha vez na prensa ou algún tal, calificar algo dunha tonechada. Eso me parece, digo, pues xa está, ¿no? Xa está feito. O cuño. O cuño. O teu compañeiro Roberto Vilar segue na escena, Land Rover, programa diario. Que estás facendo ti agora mesmo? Moi pouca cousa. Veño de pasar, estou pasando así un momento familiar un pouco complicado os últimos 2 anos e medio e, bueno, non é que me apartara da profesión, evidentemente, porque teño que seguir vivindo, pero, bueno, centraste un pouco máis na familia e faso o que boamente podes ou que te ofrecen tamén a veces. Entón, eu non son destos que... Porque na nosa profesión, mellor en moitas máis, pero como coñezo máis esta, hai moito de dicir, pois moi ben, pois teño proxectos, teño tal... Non, eu estou nese típico bache de actor que, bueno, a veces chamante para 4 cousas ao tempo e outras veces, pois, miras para o teléfono ou premes e tentas que alguén se acorde de ti e digo, oye, sirvoche para algo ou tal, porque claro, aquí en canto baixas da Noria subir en marcha é complicado. Estou me dando conta que a veces non vale de nada todo o que tes feito atrás e é complicado e teño que dicir unha cousa, como digo, esta profesión é complicada e hai xente da que esperabas máis e logo non ves que non, que, bueno, que esperabas un pouco en vano. E hai xente da que non esperabas moito, e sí, e mira, pero bueno, volvemos ao mesmo, aprendizaxe vital, o sea, é cuestión de ir marcando o teu camiño, son dos que pensa que todo pasa para algo, sempre foi moi positivo, quero decir, sei que os baches tamén se rematan, pode ser mañá, pode ser dentro dun mes, pode ser o ano que ven, pero rematará, e sei que as cousas boas están por vir tamén, o sea, Como ve... Oye, se nos ve alguén que... Sí, por favor. Oye, que ahora teño tempo, non chamedes. O caché é negociable e tempo teño. Es decir, que non... Aparte, versatilidade máxima. Claro. Como ve Víctor, ou como ve Tucho, a carreira que está levando Tonecho, Roberto? Bueno, é o que quiso el sempre, nese sentido. O sea, quiso... Non, o sea, así como a mí me tira a interpretación, creo que non, e sempre levou máis eso, traballar neste medio, no medio televisivo e presentar cousas e tal, e cantas máis mellor, me parece moi ben, e, bueno, valle moi ben, coido, e me alegro por el,
É un dos que mencionaches, sin mencionalo. Hai un anaco. Bueno, non temos mala relación. Quero dicir, que a xente fala moito de que nos enfadamos. Non, nunca nos enfadamos. O de separarse os tornichos no seu momento foi desgaste, mellor por unha parte máis que pola outra, pero, desgaste porque foron 7 anos moi durillos. Durillos no sentido de moito curro, non? Pero, si me chamara de vez en cando máis, non lle diría que non tampouco. Vale, con eso deixo máis ou menos así. Estiveches nominado a Premio Mestre Mateo no 2011 Sí. mellor actor secundario. Sí. Que tamén é algo, unha nominación importante. Sí, O sí. teu máis a interpretación. Sí, Como non, cómico, porque claro, tamén No, dices bueno. unha frase de que reinventarse Galicia é moi complicado. No, como cómico non, eu son actor. E cómico, cando falo de cómicos, falo dos cómicos de toda a vida, que facían o mesmo unha comedia como mesmo unha tragedia, ou a traxicomedia, da igual. E eu coido que é moito máis fácil facer chorar que rir. Se é que se trata de facer chorar, non? Entón, ás 8 da mañán, aseguroche que teño moito máis espírito de asesino, en masa que de tío simpático, non? Pero bueno, o guión que sí. Que aparte estamos nun bo momento do audiovisual en Galicia. Sí. Montón de actores, actrices. Ti reflexionas de por que o teléfono non soa tanto? Que pensas, ou achácalo a algo en concreto? Non teño a ver, eu coido que hai un pouco de todo. Hai un pouco que, porque che dixe, por cuestións persoais, o mellor, te borras un pouco, e, isto é como tal, a memoria é moi, a veces non chega moi alá. Entonces, desapareceu, non penso nel e simplemente pode ser eso. Outra, son unha persoa e podes dar fe, non teño redes sociais, non teño nin WhatsApp. Entonces non son, nin lle dou likes a ninguén, nin cousas destas. Entonces, claro, non estar nas redes a día de hoxe. Logo son unha persoa que sempre, ao principio non, porque é normal, estás, digamos, empezando, estás con furor por todos os lados, pero agora son unha persoa que hai moito tempo que non se prodiga xeralmente onde está a profesión, con actos e tal, incluso se sei que están nun bar, pois tampouco me gusta moito, porque a veces non é porque non me leve ben coa xente, que eu me prece levarme ben con todo o mundo, que eu saiba, polo menos conscientemente non lle fixe mal a ninguén. Pero é que non me gusta porque é unha profesión que está sempre falando dela, de si mesma, e non moitas veces ven uns de outros. E iso a mí non me gusta. E prefiro entrar nunha taberna onde esa paisanos normales e corrientes e falar co camarero, co señor que está naquela esquina e o que entra pola porta. E entonces iso supoño que tamén influi. Quero decir, non estás onde ao mellor hai que estar. Nin vou a actos tal, nin pertenezo, xa non pertenzo tampouco á Academia do Audiovisual, porque, había cousas que non me gustaban e xa está, pero non pasa nada, disto. Entonces, supoño que empezas, metes todo nunha coteleira, bátelo e aí está. Considero que actualmente son tan válido como moitos. Pero e tamén lamento moito que eu entendo que alguén da rúa me vexa como un humorista, un cómico e tal, xa está, é o que ve. Pero o que non entendo ás veces, e vai aquí reivindicación, non entendo ás veces que alguén da propia profesión non se dé a conta de que o que está vendo é un actor que pode facer outras cousas e non só iso. Que eso pasoulle a moita xente dende hai moitos anos neste país e fora tamén. E logo, de repente, danlle un día unha oportunidade nun papel, digamos que escapa un pouco o cliché normal e din, carallo, pero menudo actor ou menudo actriz, non? Pois temos exemplos, está Alfredo Landa, Pepe Sacristán, e que ir a sumar. É verdade.
Escapaches das redes, intentas fuxir tamén un pouco do non, circuito? non foi voluntario. Non? Non, foi deixadez, que nunca me atrauxeron e pues, non. O que pasa que depois empecé a ver como está a xente sempre como moi pillada e crispada e digo, non te metas aí. A xente está vendo isto nun móvil, seguramente, nun ordenador, o sea, imagínate que o disfrutedes, pero quero decir, pero eu sei que estou tranquilo 364 días do ano, un día pillante mal un comentario que non é no momento. É que hai quería e alá vai todo polo aire. Hai que ir eu. Distintos momentos que non deberon ser doados, influencers que denuncian que son grabados e que despois incluso chegan a extorsión e demais, ti tamén invadiron, non sei se en moitas ocasións, pero en algunha, a túa intimidade. Sí. Ti denunciaches que invaderan a túa intimidade. Sí. Isto é duro, foi conflictivo, entendo. Foi conflictivo, pero non por min, quero dicir, eu que sentín foi a certa indignación por ese afán que ten a xente por vulnerar a privacidade dos demais, o sea, gratuitamente, de balde. O sea, non ten sentido. Só facer dano. E a mí non me van facer. Eu o único que teño medo cando pasa algo así é que fagas dano a terceiros, claro, que non teñen culpa de nada. Familia. Claro. Entonces, creo que optei polo mellor, que é non facer caso. Non facer caso. Non faz caso e morro o conto. E xa está. Só, eso sí, puxen un límite. Se a terceiros lle fan dano, e eu son consciente de que fan dano, entonces xa verían outro Víctor. Pero a min, eu estou moi tranquilo, quero dicir, como dixen, procuro non facer mal a ninguén nunca. Ti pensaches en denunciar? Pensaches en ir máis alá? Bueno, xa, pero non, cando mira, falei con amigos que abogados e con xente así e tal, e dixen, non vale a pena. Chegamos a conclusión que da igual, porque eso un estúpido é moito máis peligroso que un malo. Entonces, porque o malo descansa incluso, o estúpido non, está dándolle todo o día, toda a semana, todo o mes, todo o ano. E para os estúpidos é como tentar meter o mar nun furado da playa, é imposible. O sea, mételo aquí, pero éntrese por lá, non. Entonces, os estúpidos, o mellor que podes facer que a estupidez é apartarte dela. Non vale a pena, o sea, un gasto de enerxía inútil, non vale para nada, entonces apartalos, estúpido polo seu camiño e ti polo teu, xa está, non hai máis. Anúlanse así, nada máis. Non vai entrar nunca razón, estúpido. Sí. É imposible. Xa está, porque senón ao final, cando xa non ten ningún tipo de... Ti recibiches algún tipo de presión? Oye, que teño isto, vou non publicar? Non. Gravaron, fixeron o que quixeron e punto. Ofreceronme incluso vías alternativas, digamos, pouco legales para arreglar contas con alguén, pero dixen, non, vamos parar, que estamos aquí, somos los Soprano, que... Sí. O sea, no, quero decir que a xente que fixo iso tivo moita sorte. Se non se están vendo, que pensen que tiveron moita sorte. Poden estar vendo. Pois que se dan conta que tiveron moitísima sorte. Moitísima sorte en moitos sentidos. Pero que non fagan nunca iso, porque primeiro de nada que pensen que se a eles les gustaría que alguén os grabase na intimidade e que logo antivesen as imaxes por aí, non. Todos teñen pais, todos teñen nais, irmáns, fillos, non sei, o sea, non é. Gustache saír, non sei se máis, menos que antes? Home, gustoume, sempre fui moi sociable, social e sociable. Pero, claro, a idade tampouco perdoa. Cantos anos tes, Víctor? 55. No, pero bueno. Ben levaos. Moitas gracias. Ben levaos. Ti sí que tes un pouco oculista. E me gustoume, claro, como calquera persoa nova, e como non vas... Sí, sempre me gustou, que fago menos, por moitos motivos, pero nunca renuncio á oportunidade se se dá. Pero bueno, pero que conste que son unha persoa moitísimo máis caseira que de saír. E a xente eso a veces diz, non. Eu aseguro che que o 90% do meu tempo paso comigo mesmo a soas. O 90% do meu tempo. O que pasa é que cando se bebe por iso... Vives só?
Vivo só, sí, Vives hai só. moitos anos. E entonces son moi extrovertido e parece que estou en todos os lados. No, quero dicir, é aí, ese día, ese momento, non pasa nada. Pero o resto da semana eu paso as horas comigo, se podo, salvo que teña que sair da casa por motivos X, pero son gusto moito estar só comigo e... Ves a tele? No, Lees? leo moito. Leo moito. A tele vexo moi poquinho, o sea, a hora de cear, porque, bueno, pues unha maneira de sentir compañía en certo momento, ou para logo, que cando a vexo xeralmente, pues, despois de cear, pues, ver algunha película, algún Ves Land Rover? algún documental. No. Pelis e series. Sí, teño moi claros os meus gustos, quero decir, todo tivo un tempo, pero xa hai moito que non, quero decir, o pouco tempo que vexo de televisión, pois prefiro dedicalo a ver unha boa película ou unha película calquera, a veces que incluso que non a mente necesita simplemente Evadirse, meterte noutras historias. E documental, bueno. Destas pelis así que ves, series e demais, cando ves ese papel, este papel sí que me gustaría que me encaixa a min este papel. En que pel? En que? A ver, lle roubamos a ver, pero aquí hai moito, que ostras, estamos falando de miles e miles de películas. Pero así de pero por exemplo, mira, se fai en Galicia, hai en Galicia, pero bueno, hai un papel que me ten enamorado desde hai moitísimos anos, que era, non sei se viste eso que chaman, bueno, traducido como El Guateque de Peter Sellers. El Guateque de Peter Sellers. Vale? Este actor secundario indio que se mete de casualidade, non, por un erro nunha festa de alto copete e mete a pata todo o tempo. Aí sí que te... No, pero hai un personaxe aí fantástico, que é o do camareiro, que vai collendo unha trompa pouco a pouco vai se emborrachando, e eso me pareceu maravilloso, ese papel sempre. Ese me parece maravilloso. Como vai pasando de estar sereno a estar cego perdido, e que aparece en momentos señalados e uns gags fantásticos. Bueno, ese era un deles. No, depois, que sei, pues, papeles serios, pues hai moitísimos, moitísimos. O sea, gustaríame, pues, por exemplo, por poñer algo que coñece todo o mundo, non me importaría ser un dos monxes que están en El nombre de la rosa. Un deses monxes, non? Deses, por ali. Sí, co hábito, que bueno. Co peliño cortado aí e tal, con esas pintas vaya xiro, tan extraordinarias, e dame, tendo frase mellor, podendo ser, pero bueno, o sea, quer decir que un dun extremo a outro, non? Estes en pratos combinados, bueno, en fin, un sinfín de historia. E un dos cascos de Tucho nos tonechos regaloucho ou vendeucho Luis Taira. Vender xa sería feo. Vender sería feo, pero... No, regalou Zaira, digamos que foi o casco que digamos que durou, houve 3 ou 4. Pero era del ou como? Comprouno en Reto. Comprouno en Reto, que además creo que por 75 céntimos. Non podo decirche ahora, pero... Vale. Sí, teño moi boa relación con Luis. De feito, ainda incluso visita o meu pobo de vez en cando, porque el traballou, antes de dedicarse a isto, traballou en Nova York un par de anos, creo, por aí. E estivo con xente de Esteiro. Entonces, pois ainda mantén amistades por ali, e andai pouco fui a ver cal era a casa dos meus pais. Sí. Vaste ben con Touriñán, con toda esta xente, Carlos, que mira que hai... Sí, con Touriñán vou facer ahora, bueno, cando vexan isto igual só fixen, pero vou gravar ahora un episodio aí dunha cousiña que ten e tal. Sí, eu levo ben, eu pareceme levarme ben con todo o mundo, quero dicir, se o que non se leva comigo é porque non quere, porque eu non, pareceme levarme ben, pero tanto compañeros actores, actrices, como equipo técnico, como, o sea, sí. Gústame, cando chego aos sitios, gústame que a xente reciba cariño e se cho dan, pois é perfecto. Sí. ¿No? Tocas a guitarra? Sí. Non sei a que nivel. O nivel de enredar. Sí, de ti. Sí, de enredar. O sea, de cantautor. Sí, quero decir... Pero tamén compós. No, eso foi os tempos cando empecé a tocar a guitarra, que todos queríamos ter un grupo ou ter cancións rompedoras, non? E tal. Pero vales, estou aquí, pois sí, animo a festa, pero non que ninguén espere o guitarrista de Iron Maiden, ni Mark Knopfler. Pero sí que... Sí, bueno, a ver. Vale. Quero decir, ninguén di... por favor, eso tampouco. Vale. Pero non estamos falando de ningún virtuosismo.
Practicaches atletismo Sí. máis de 20 anos. Máis de 20 anos, sí, empecé. Entendo que con regularidade a nivel Sí, profesional. no, profesional faltoume vivir del, pero o demais era o mesmo. Empecé con 8 aniños, era no colexio de Esteiro, así como había gran tradición teatral, tamén había unha gran tradición atlética. E empecé con 8 aniños, e a ver, recordo, a primeira carreira foi con 8 aniños en Rianxo, 500 metros, pareceu un mundo, un maratón, pero bueno, hasta recordo quedar de 11 quedei, fíxate, a memoria... Mira. Sí, e logo xa collino 13, 12, 13, 14, empecé a decir, bueno, se quero mellorar, hai que entrenar, non? Porque, pero claro, é que agora corre todo o mundo corre, pero daquela éramos contados, moi contados. Entonces, Ahora está máis de moda, correr a luz do día, cando non corría ninguén, o máis bonito que che podía decir é se foras traballar. Eso va a empezar, non? Entonces, bueno, pues dixe, pero si quero mellorar nisto, como en calquer cousa, hai que esforzarse. Entonces empecé a adestrarse a diario, bueno, empezaron a vir os resultados, logo tal. E sí, bueno, cheguei a quedar campeón xuvenil da Copa da Diputación da Coruña, que era de carreras populares. Xutei 60 ou 70 trofeos, 100 ou 200 medallas pola casa. E incluso preparei xa algunha maratón. Na media maratón non tiña mal tempo, estaba nunha hora 15, por aí, non me acordo, 14 ou 15, non, hora 14 ou 15, non me acordo. E, bueno, podía correr o kilómetro en 2 minutos 40, o sea, plena forma. Calquera que non estea vendo que corra, que pense que podía facer o kilómetro en 2 minutos 40, que probe a facelo. Si lle sai, fantástico, que se presente onde queira, que vai ir ben. E logo, xa con 30 anos, ou 30, bueno, casi co inicio dos tonechos, máis ou menos. Ya veñen lesións, son moitos anos, era moi esforzado, a veces madrugabas a 6 da mañan para adestrar, logo adestrabas pola tarde outra vez. Era unha dedicación, era dura, e tamén o rendimento tampouco... E entonces empezaron a vir os dores, e di, bueno, pues o médico tal. Seguín correndo igual, xa pero sin crono. A outro nivel. A outro nivel, xa non estaba pendente da báscula, como se nota. Claro, pesaba 59 kilos, digamos, estamos falando de cosa que xa me gustaría meterme a min agora naqueles pantalóns e naquelas camisas. Bueno, etapas. Tes unha sudadera do Obra. Hombre, por favor. Do Obra. Hoxe estamos grabando este episodio de La Cúpula o día antes, a poucas horas de que Monbuso Obradoiro se enfrente ao Guipúzcoa no multiusos Fontes do Sar, co desexo da vitoria e co desexo do ascenso á ACB. Quedan horas. Cando estedes vendo isto, pois... Pois xa saberemos o que hai. Xa saberemos. Ou estamos de festón ou pois seguimos loitando. Ti eres o socio número 1 desta tempada do Monbuso Obradoiro. Foi o abonado primeiro abonado este ano foi. Deste ano. Sí. Estás na grada sempre, sí, apoiando o máximo. Sí, no mesmo sitio, desde hai, pois desde 2009. O remate dos tonechos? Cando coincidiu? Sí, pero foi cando o Obra volve por fin á ACB, pois aí. Desde aquel momento... Non che vou preguntar que eu son como os do Betis. Sí. Mañá non terei para pagar a caseira, pero o Obradoiro vou ter o abono. O desexo que imos contar que o Gallá se logre, pero... Chorei hai 2 anos e espero mañán chorar por outros motivos. Espero chorar por motivo contrario. O Gallá. Sí, porque sei que me vieron os da Radio Galega a falarme o día do descenso e fun incapaz de articular ninguna palabra. De verdade, fun incapaz de falar con eles. E espero mañán, si dañen, bueno, como eles non van ver isto, será a posteriori, pero si veño mañán, voulle dicir todo o que non dixen daquela, pero para ver. Que tes algún outro equipo así o que sigas? É Obra o teu... Sí. O que che... Sí. Obra. Deu logo en fútbol, antes, pues, como calquer neno que xogaba ao fútbol, pues, primeiro eras dun, depois eras do outro, dependía como viño o vento un pouco. Pero non, o que levo de verdade dentro é o Obradoiro. Sí. E teño viaxado moito, teño dedicado moitas cousas ao Obradoiro, pero non me arrepento de nada. O club, non sabemos o resultado final de mañá, pero o club, eu como speaker, hai que dar as grazas de verdade á afección, Sí. A afección do Monbuso Obradoiro
pode ser a mellor afección do baloncesto en España? Non, Unha das mellores? Si digo eso, métome nun lío, porque sabes que todo o mundo... Pero das mellores, seguro. Das mellores? Además, seguro. Como responde? Seguro. Como está? Non hai Nas campo, boas, non hai campo tanto en ACB, cando foi estes anos de atrás, e esperemos que volvamos pronto, como en LEP, que non haxa unha camiseta do Obradoiro nas bancadas. Non hai ningún. E logo aquí, sabes, que somos máis agora que en ACB incluso, non? E está a xente tal. Das mellores do que teño visto, e somos moi queridos ademais, a pesar de que alguén pense que non, pero digo cheo que sí. Xa para ir rematando, un groliño, xa para rematar. Aló. Amigo Víctor Fábregas, que placer de... Estás a gusto? Sí, moi a gusto, Sí. por mí tira. Sí. En seguridade A máis sabes... moi a gusto aquí, estas Amais- instalacións que teñen. Ademais, sabes que non ando con caralladas, Non. popularmente falando, quero decir, non teño ningún tema tabú, o sea, non podemos falar do que queira. Sí, non me dixo, Álvaro, mira, se evitamos isto porque despois isto pode mal... Nada que perder. E, o sea, creo que a sinceridade ten que ir por diante sempre. Home, procurar non facer dano a ninguén, pero... Bueno, estamos en Seguridade aún, que coñeces a empresa, de alarma, seguridade... Sí, en fin, que some, va a ver, non tive nunca trato con eles, pero sí coñezo. E sufriches algún roubo? Sí, Robáronche? sí. Pero na casa? Ou No, na casa... carteira? Ou... O libro paga no mal, entonces é o único que podía levar na casa é os libros. E que será do único que nunca me desfaga dos libros, baixo ningún concepto. Porque son todos anacos da miña vida, de alguma maneira. Pero sí, guitarras roubaronme, por exemplo. Varias. Cando digo varias, me deducio mellor. Onde? Xeralmente en locales nocturnos. Que pousaba ali para tomarte algo e cando miraba xa non estaba. O que me extraña é que o porteiro vira salir a guitarra con outra persoa. Diría, pues, que carallo. Bueno, se hai algún local de Santiago que ainda me vacilan hoxe cas guitarras que me pincharon ali. E digo, Sí. ainda tendes? Ainda terán ali... No, espero que non foran eles. E hai unha que me fastidiou especialmente, home, porque tiña dedicada polos panchos. Oh, Sí. Sí, porque eu cantei un tema con eles unha vez no lugar. no lugar. Sí, ca guitarra. E asinároma. Os panchos aínda... Os panchos, Bueno, claro, panchos. neses pasillos de lugar. Claro. Ya, bueno, teño Madre mía. anécdotas, cuidado, teño me estado tomando algo con demi rusos, o que di eso, pois anécdotas con, bueno, María de las Praderas, Sara Montiel, Rocío Jurado, Adúrcal, Cando me dis Rafael... anécdotas e poses a cara de pillo... Esta é o mellor contarlas fora da cámara. Aquí sí que non podo ser sincero. Pero bueno, moi ben. Bueno, anécdotas. Chamemos xa anécdotas, cada un que pense. Home, podo contar unha. A ver, veña. Unha de la Toya Jackson, a irmán de Michael Sí. Jackson, unha delas, vaya. Que, como sabes, Luar daquela grabábase en Touro. Ou grababa, Sí, se en metíase en Donadana. Touro, se facíase en Touro. Sí. Ben, pois la Toya Jackson chegou a Touro e pide unha hamburguesa do McDonald's en Touro, claro. E McDonald's en Touro, non sei se chegou hoxe, pero daquela non. Penso que hoxe Entón, tampouco. houve que solucionar como se pudo. A tolla, Eu eu lembro que de entrevistar a Bobby Farrell, Bonnie M. Hombre, manquilleime ao lado del. Entrevistalo por teléfono porque actuaba en lugar. Que tipo, Que tipo? Manquillarme como estou contigo? Así? Así, tal cual. E digo, claro, sentime ao lado do de Bonien Era- e dixo, casi toquei eu aquí, podes ir máis arriba. Xa, isto xa é... Un tío cantador. Sí? Cantador, sí. Alguén que non che caera tan ben? Sí. Que non caemos ben a todo o mundo. No, pero non podes por... confesalo porque non... Pero que, mira, por exemplo, un tío encantador tamén, co que además cheguei a ter certo trato, foi co Fari, un tío maravilloso, maravilloso. Tamén con, bueno, como compartíamos manager ou representante, levei moi ben con Sestopa, con Sergio Dalma, con Guaraná, con esta peña, sí. Pero de ter así un contacto un poquinho máis... Non, cada vez que íbamos a tocar por aí, como íbamos tal, pues, compartíamos, o sea, estábamos na habitación os dos Vale. tal. Pero logo, sí, hai xente estirada. Hai xente estirada. E algún que che... Pero digo aquí que me fulmine. Pero xa, metemos un pi. No pasa nada, digo, que hai xente moi estirada, pero non sei. Miguel Bosé é moi estirado. Pero bueno, non sei. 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 Pero bueno
pero o mellor pode permitirse selo, non sei. Non sei se é cuestión de poder permitirse ou Sí, ou tiña un día raro tamén, non? Tamén. Pero bueno. Tamén, non sei, pois, non sei, Marta Sánchez tampouco é a alegría da festa. Bueno, é que oye, que estou dicindo que se xale un traballo, ben, que estou no menos mal que non me dedico a música. Bueno, pero podía decir moitos nomes, non pasa nada, quero dicir, non é que nunca tuve un encontronazo con ninguén, simplemente hai xente máis accesible e outra que non é tanto, xa está, non pasa nada. Teño por aquí un cuestionario, que son destas preguntas así rápidas, xa para ir rematando, para meter o turbo, para acabar aquí o Pazo da Pena, Manzaneda. Que vale a pena. Vale moito a pena, a verdade que sí. Agradecendo a seguridade un que nos acolla, a verdade que montamos unha cúpula aquí. Tamén sería o colmo que fora e me faltara o coche da porta de seguridade. Digo, non é broma. Imagina. É broma, non. Non vai ser o caso, estou moi tranquilo. Mira, eu solto aquí reflexións, ti me contas. Vale. A gastronomía galega. Polvo, churrasco, caldo... Polvo e churrasco, pode ser xunto? Sí. De primeiro e de segundo. Primeiro polvo. Sí, e churrasco. O caldo de polvo, pulpo... No, eu digo, na miña terra dixe pulpo. Intentouse meter na Real Academia Galega o de pulpo, pero non cadrou. Bueno, é igual, sabes que o dicionario vai por un lado e a xente vai polo outro, non? Ás veces. Eu son de pulpo e churrasco, se pode ser os dous xuntos, perfecto. O caldo, como xa o fai mi nai o domingo, pois bueno, está moi ben, pero no inverno. Que pasa por muros? Novelouro, derrapans... Sí, verdade, é unha cousa, os Trabutalina tamén de Esteiro, e todo eso, pues sí, é curioso. Bueno, eu supoño que unhas cousas levan a outras, porque así tamén, eu tamén tiña para min, dos mellores actores galegos de sempre, era veciño meu de Esteiro, Xosé Manuel Olveira Pico. E entonces, claro, cando tes un referente é máis fácil tirar, non? Digo eu. E eu supoño que aí uns tirando os outros, e normal. Como pasou en Vigo no seu momento, ou en Madrid, ou no, bueno, pues, sí. Pero bueno, me alegro moito de que haxa vidilla aí. Sí. Romaría foliada ou verbena? Romaría foliada. Porque a romaría casi pilla todo, Sí, romaría, a verdade que ten aí... Colle o pulpo churrasco, e logo a romaría digamos, relixiosa, pero onde está a romaría sin a música de torno? Pero romaría tardeo ou after? Tardeo gústame. Será co tempo, pero gústame. Porque logo, se quero seguir, sigo. Quero dicir, antes saías ás 11 da noite non rendía nada. Ahora saías ás 3 da tarde. Eu teño saído a 1 da mañá da casa. Claro. E agora chegamos ás 12 da noite. Claro, pero está moi ben eso. Entramos o after ás 12 da noite. Eso está moi ben. Ti tamén estás co tardeo, non? Sí, tardeo. Licor café ou crema de oruxo? Ostras, depende do fabricante. Eso é verdade, Depende, porque eu cando o licor café, eu con ver como cai no vaso xa sei se é bo ou non. Cando é moi líquido, mellor pastoso, mellor vai ta crema. Cando é pastoso, toma o licoriño, sin problema. Eu son de licor café tamén, Un recordo especial con Xosé Ramón Galloso, eminencia da televisión de Galicia. Pois vou contar un recordo especial con el, pero non vou dicir motivo polo que foi. Porque hai unha persona que xa non vive e non dá igual. Vale. Que el nunca saía antes que nós do lugar. Nunca saía antes que nós. Cando falo dos tonechos, nunca saía antes que nós, máis ben ao final. Pero houve un día que saiu antes e se... Digo, o rematar o programa. Sí. Saiu antes e cousa que... e con presa. Pero non foi o coche, é que agochouse detrás dos contedores de lixo. E dixo, que carallo estás facendo? E díxome, aí ven, quen fora? Unha artista que foi... Unha artista que foi naquele momento, que, digamos, que se foi a man co whisky. E xa era algo bastante recurrente. Entonces, el xa coñecía o percal, escondeuse dele. E agochouse ali, e eu agocheime con el, e vin sair a artista na furgoneta, dando croques ca cabeza na ventanilla, e dixen, pois xeche ben a agocharte, sí. Bueno, tería moitas que contar, pero bueno, esta é a primeira que me ven á cabeza. Esa unha. O momento máis surrealista que viviches na túa etapa profesional? Ostras, máis surrealista. Sí. Isto que dice que non me pode estar pasando isto. Metesme nun brete.
O máis surrealista. Houbo surrealistas, pero máis... máis que no momento profesional, algo derivado de... Sí? Derivado de dedicarte a isto. Pois podría contar, por exemplo, que unha vez a min e a Roberto nos tivemos o coche aparcado na Vixa da Cerca, aquí en Santiago, cerca do Pan Momo, e serían as 2 da mañá, e cando chegamos ao coche estaba a porta forzada e o volante descolgado. Entonces, nese momento, cadrou que pasaba unha patrulla da Policía Nacional. E nos parámonos para dicirlle que nos intentaran roubar o coche e tal. E eles miraronse entre sí, riron, miraron para nós e dijeron, que cachondos, e se foron. E que nos quedamos así, desas teño 1000. O sea, Vamos, que non vos tomaban en serio. sí, a policía local tamén en Santiago, pois estaba na Rúa da Raíña, pasou a patrulla por ali, co coche, e pararon, eu estaba na porta dun local, pararon, eu tiño o vaso na man, e un díxome se asiraba un autógrafo para a súa filla. Eu dixei que sí, pousei o vaso no medio das sereas, no teito, e dei o papel e arrancaron co meu vaso de tubo pola Reña abaixo. Madre mía. Sí. Ana Quiro ou Pili Pampín? É que a ver, a Pili é veciña, mas querolle moito a ela e a Chus, seu home, e Ana Quiro coñecina, mira, no Con Perdón, coñecina ali, e logo sempre nos tivo moito cariño, sempre me chamaba Tonichiño. Pero claro, admirena moito como artista, e sempre tivo comigo un trato exquisito, polo menos ata que coincidimos. Pero claro, por trato e por proximidade ainda a día de hoxe, pois teñolle un gran afecto a Pili, claro. Touriñán ou Roberto Vilar? Se queres un troliño de viño ou algo, ou auga ou... A botella, deixa a botella. Teño que escoller. É que escoller é... É complicado, non? É complicado. Vamos a deixar un empate, vale? Claro, Land Rover ou Luar. É que estamos a falar de 2 programas con un con moitísimo pasado. Neste sentido, polo que significou para min Luar. Luar. Solo por eso xa Luar. Conta un chiste curto. Eres de... escoito agora o que me contes e xa se me esquece o segundo un. Ti retés? Sí, pero eso máis de chiste elaborado. Pois elaborado. A xente cree que como te dedicas a isto, contas chistes. Eu xeralmente non conto chistes. Bueno, a mellor sur de tal e a ocasión e sempre te sei... Estos chistes así clásicos de míticos non... Non. Eu estaba moito chiquito a Calzada, que tamén o coñecín. Pero claro, cando me presentaron, fíxome... Outro! E eu dixo, coño, pero que un tío sí que non interpreta, era tal... Era así. Era un buenazo, además, buenazo. Sí. Onde te sentirías? Todos esos, gustame chistes de chiquito por la manera de contar. Onde te sentirías? Para. Llévame al circo. Si quieren verte, que vengan a casa. Qué grande, chiquito. Me parece que original e que distinto. Claro, todo que rompeu campana. Onde te sentirías máis cómodo ti na actualidade? Presentando un telexornal ou o agro? Que parece ser que sigue o agro na televisión de Galicia. Hombre, importante. O clásico de... En Galicia é pobo mariñeiro, pobo gandeiro, labrego, non? Oye, tes que presentar o telexornal ou o agro? Eu casi me quedaría co agro. Se teño que escoller, casi me quedaría co agro, porque a pesar de que tamén falan moito da problemática que sufre o agro galego, pois tamén ten cousas amables. O telexornal xeralmente estamos indo hacia o non amable. Falo non do telexornal da Galega, sino dos telexornais en xeral, non? Parece que o que vende é meterlle a xente máis preocupacións das que xa ten, non? Entonces non me gustaría ser portador de malas novas todos os días, no, porque xa aí ven, a ver mañán con que nos acojonas. No. A ver, fálame da vaca, esa sí, eso sí. Ti crees que os galegos debemos seguir pagando unha televisión e radio pública? É bo ter unha televisión a radio pública. Outra cousa é a xestión que se faga dela. Quero dicir, eu coido que todo que sexa para fomentar a nosa cultura, non? Cando digo cultura, digo música, lingua, xentes, patrimonio, todo o que queiras, é bo. Coido que se debería de xestionar unha televisión de maneira que porque as televisións son das que pensan que as televisións públicas non teñen que dar beneficios, non teñen por qué. Se se poden, mellor. Pero tampouco
tampouco deben de ser unha carga para o povo. Quero decir, eu creo que hai que buscar un equilibrio entre a boa xestión e logo o produto que se ofreza. E non caer tan moito dun lado, ni moito do outro, e non empregalas para que non sexa eso, o fomento da cultura do noso povo. Panorama ou satélites? A ver, da Panorama coñezo a xente porque, bueno, están... Bueno, satélites por historia, porque meu pai sempre me falaba dos satélites. Bueno, e Panorama porque actualmente pues, son das que rompen, non? Por aquí. Entonces tamén, marca Galicia tamén. Oye, tamén hai que estar orgulloso das nosas orquestas, que somos a NBA das orquestas, non? Sen dúbida. Un político que che caia ben. Algún haberá? No, a ver, cando fago este silencio, esta como reflexionando, non quere decir que non me gusta a clase política en xeral. Non me gusta a clase política en xeral. E non me gusta nada que a política sexa algo profesional. Ou de por vida. Pode ser profesional conjunturalmente, pero non de por vida. Non me gusta a xente que entra en política con 16 anos e se retira con 60 e non fixo outra cousa. Non. Ninguén se subiría a un barco, ou polo menos ninguén que esteve na cabeza, ninguén subiría a un barco cando se lle din que o capitán nunca foi nun barco. Ou ninguén subiría a un avión se lle din que o piloto nunca levou un avión. Bueno, pues, na política está pasando moito isto. Xente que non coñece a vida real, que non a coñece, está gobernando a vida dos demais. E iso non me parece axeitado. E coido que, ainda que mañantes, que me perdoen, quero dicir, claro que hai políticos vos e é como todo, como no meu, como no teu, como no correr. Se mañán desaparecese o 90% da clase política, o país non notaría en absoluto. Polo menos para mal. O mellor hasta para ben, sí. E porque non, coido que está sobredimensionada, non é necesario, claro, sobre todo se hai unha digamos, unha estrategia de partido, non é necesario ter 350 diputados, por exemplo, en Madrid, porque ti tes o 28% dos votos, eu teño 17, pois ti votas polos teus, eu voto polos meus, e non hai que estar 350 para darle un botón, total van votar o mesmo todos, o sea, non me parece, e iso é extensible ás autonomías, ás diputacións e os que non se la da gana. Un político me caía ben, históricamente falando, Sí, ten que ser actual, non ou pode ser recente, ou que incluso que non sexa, non, decente son moitos, supoño, pero non tampouco podo xulgar. O pasa que o político cando fala a unha cámara, cando fala a xente, fala para os seus ou fala en contra dos outros. E dá igual a cor que teña. Sí, te agora te dis aquí un de dereitas e xa eres de dereitas. Logo xa sabemos que en privado é como os futbolistas, o campo danse patadas, pero logo quedan a cear. Son os padriños dos fillos dos outros. É o que hai. Iso sabémoslo todos, é o que non nos saiba, xa pode ir sabendo. E en privado acostuman ser moi distintos a como son públicamente. Teño me levado gratas sorpresas en privado, tampouco que teña moito trato con eles, pero, bueno, algunha vez coincides e, bueno, me he levado gratas sorpresas en privado. Pero a mí me gustaría falar de políticos non incluso españois ou de fora. Sí. E teño que decir que con todos os pros e seus contras gustaríame que, e logo virán outros, pero non, tal e cual, non, bueno, pola entrega ao seu país, polo que significou, e por moitas cousas máis, como diría o outro, eu quedaríame por dicir un nome, con Winston Churchill. Porque sempre tivo por riba de todo o interés do seu país. Que logo poden acusar de tal, porque tuvo épocas na súa vida moi escuras, mas outras non tanto, e tal cual, pero gustaríame que aquí tivésemos políticos que por riba, porque ademais estivo nos dous bandos, e cando considerou que se tiña que ir foise, logo volveu, logo chamaron. Gustaríame que no noso país tivésemos políticos que por riba de todo, por riba de partidos e ideoloxías, a cidadanía, estivera a xente por riba. E entonces, si aparece un día ese político, pues contará comigo para o que queira. Hai alguén en España ou Galicia que se lle poida parecer un mínimo, que teña un pouco de simpatía pola túa parte? Lamentablemente, na política actual, non. Baixo o meu modesto punto de vista. Tires máis de dereitas ou de esquerda? Ou nacionalista? Eu son da xente.
Sí, non tes unha ideoloxía marcada? Eu, cando me dei conta de como funcionaba isto da política, aparteime dela, non valoro a ninguén por que vota, polo que vota, senón polo que é, polo que fai. Soes votar? Por como é. Soes votar? Sí, sí. O mesmo partido sempre, non? No. Cambiaches? No, declareime libre pensador. Absolutamente. Eu son un gran... Desde que descubrín hai anos bueno, como che digo, leo moito tal, pero desde que descubrín a Antonio Escotao, fíxeme discípulo del na distancia. E declarome libre pensador porque o pensamento é o contrario á ideoloxía. A ideoloxía non axuda, o pensamento sí. Eu gústame cambiar de opinión, ter a liberdade de cambiar de opinión e non ter que deberme a ninguén. Quero dicir, eu estou vendo moito que se a xente está moi metida na esquerda, moi metida na dereita ou que sexa, que logo, aínda que non pense igual, non ten o valor de dicir non penso igual. Odio os dogmas, non podo. Entonces eu quero dicirche unha cousa, mañán, se a estudio, se vexo que estaba equivocado, recoñece que estou equivocado e cambio de parecer. E punto pelota. Ti votaches en algunha ocasión a Fraga, Touriño, Feijóo, Rueda? Os presidentes así máis recentes nesta Eu creo etapa? que en Galicia voténos a todos. Sí? No, a Fraga non. A Fraga non? Non, porque non... Bueno, pillouche tamén. Digo, máis novo e eu estaba, digamos, máis inclinado hacia outro lado, non? Moito máis. Pero, como che quero dicir, logo entrei, digamos, propuxeronme entrar en política, máis a nivel local, non? Aí sí? Sí. Ali en Muros? Sí, propuxeronme entrar en política, con, oye, queremos facer isto, queremos que esteas con nós por isto, como digo, eran cousas para a xente, cousas que eu Na podía... etapa dos tonechos? No, Antes, moito antes, sí. Moi anterior. Logo como artista xa non me Xa gusta, non me gusta, gustame falar con todos e con Que ninguén. partido foi? Queres dicilo? Sí, eu militei en Galiza Nova nas Juventudes do Bloque, non? Sí. O que con carné en Galiza Nova, sí. Sí. Pero incluso tuve querencias incluso máis a esquerda incluso, no seu momento, anteriormente. O sea, cando és novo, queres que hai malo mundo, non? Non quere decir que logo tal, pero coño, a ver, vas aprendendo, vas mirando, vas xulgando mellor ou tes máis bimbios para xulgar e vas vendo que non todo é negro e branco na vida e que si pode ter razón nunhas cousas uns, pero tamén os outros tamén poden ter razón noutras. Quero dicir, non todo o que digo eu está ben e todo o que digo outro está mal. E é o que está pasando a día de hoxe, que non hai maneira. Estas tertulias, non son tertulias, son verdadeiras que hai na televisión, que tal, e ves a xente absolutamente posicionada e dame igual o que me digas ti que o meu discurso é este, e o outro o mesmo. Entón, eso é imposible entenderse. Imposible. Non todo o que digas ti ten que estar mal, e todo o que digo está ben. É imposible. Entonces, entonces me gusta. Non son de ninguén, e se que ti dis algo que está ben, me parece moi ben, me parece moi ben. Iso tamén conleva que hoxe a necesidade que ten a xente de etiquetar. Sí. Quero dicir, si eu estou dicindo isto, algún hora está me dicindo na casa, eu xa sabía que era facha. O outro está dicindo, eu xa sabía que tal. No, eso é unha auténtica gilipollez. Eso é a justificación do que non pensa, do que necesita meter unha etiqueta de... Como, no, este escritor, se escritor non pode cantar. E se canta non pode, non sei que, non, porque non pode facerlo. Claro. Bueno, pois isto é o mesmo. Ti sigues afiliado a... Non, hai moitos anos que me botei fora por unha cousa absurda, pero sobre todo polos cobadazos que empecé a ver, que decir, non é o que se me contou, o sea, que non está... Naquel momento, por exemplo, supoño que non cambiou moita cousa, pero naquel momento, por exemplo, era máis sácate ti que me poño eu. E non, o demais era secundario, entonces non. Que logo me debei chascos tamén importantes con aquela xente que si continuou, que iban a bueno, a cousa tal, e logo resulta que a vida preferiron collela por outro lado. E logo meu pai dicía, pero ti, como podeches que era aí, mira estas horas agora que fan, non? Bueno, pois pero é a vida mesma, cada un vai trazando o seu camiño. Pois este camiño que tiñamos nesta cúpula, que hoxe instalamos e montamos en Seguridade A1 aquí en Santiago de Compostela,
Vai chegando ao final, Víctor. Bueno, espero... xa un tempiño... Eu estive moi a gusto, espero que vos tamén, e sobre todo espero que, bueno, se alguén non coñece aspectos da miña vida, pois que lles pareceran interesantes o que contei, e sobre todo que ninguén me poñe etiquetas, por favor. Que non... Xa Prefiro tomar un viño como costou aquí con Álvaro. Pois sí. Por aí falamos. E quedamos aquí un anaquillo máis, se queres, se non tes prisa. Falamos. E seguimos falando e conversando. Xa por último, Víctor, falando de etiquetas e demais, esa imaxe que un coñece de ti a través da tele, ou que coñece de ti en diversos momentos, que asociamos, facemos como unha semblanza. Que crees que pensa a xente de ti? Nunca me plantexei. Nunca me plantexei. Non é que me preocupe demasiado tampouco. Non é que me preocupe demasiado. Non son como aquel que dixo que dirá a historia de mí. Non, eso preocúpame pouco. Si me gustaría que pensaran, que polo menos que me coñeceron, o día que falte, pero bueno, xa hoxe si pode ser tampouco pasa nada, que foi unha boa persoa e que polo menos non deixei o mundo peor do que estaba. Con eso xa me daría por satisfeito. Nada máis. Víctor Fábregas, tío, vémonos en tempo, no tempo, mañá, en SAR, agardemos celebrando o que temos que celebrar. Sí, sí. Joder, graciñas, tío. No, gracias a vos. Graciñas por vir. Foi un placer. Estaría horas falando con vos. Sí, a verdade que sí. Seguramente que en canto cheguen novos proxectos, novas ideas e novas historias, convidámoste de novo para seguir conversando. Que me dera decir, xa tiño que buscar un sitio na miña apretada xenda. Pero bueno, seguro que a topo si se dá. Din que hai que poñer en LinkedIn, que LinkedIn está para eso, para topar traballo e tal. Sí, tamén ti tes LinkedIn? No, Infojobs. No, claro, que me dicían, deberías de ter as redes, polo menos para anunciarte cando vas por aí. E non vas? Non queres despertar as redes? Son un tío analóxico, son froito do outro tempo. Bueno, verás o podcast? Vereno, claro. Sí. Pero son moi crítico comigo mesmo, pero vereno. Son o peor crítico que teño eu, son eu. Por eso non me gusta ni ter fotos, ni nada, non. Pero bueno, estou nun medio que vou facer. Pois mira, esa é a túa cámara, Víctor, despide aquí, que eu a mí despide. Pois nada, amigos, amigas que nos vexades aquí en la cúpula, pois espero que pasarades un rato agradable e que nada, seguide vendo a cúpula en vindeiros convidadas que veñan e nada, aquí tendes un amigo que cando me vexades pola rúa falademe tranquilamente e se temos tempo tomamos algo e coñecémonos un pouco mellor. E non me poñan as etiquetas, que me enfado. Veña, abur, ata sempre.